Onde hai viño, hai música. Escoiten a Pai da Cana, un grupo de música tradicional que revive as charangas das festas do século XIX. Non retrocedemos ao pasado, estamos co grupo de música tradicional Pai da Cana, unha formación do presente que naceu hai 13 anos e que recupera pezas musicais do pasado. Empezou como un cuarteto de gaitas cun claro obxectivo. Decidimos montar un grupo con identidade propia e a través do cal poidéramos transmitir a xente as nosas inquedanzas sobre a recollida da música tradicional. Esta viaxe que o conxunto musical Pai da Cana nos propón ao pasado detense na época de fins do século XIX e comezos do XX. Ese é un momento onde a música galega, os instrumentos tradicionais, empezan a fusionarse con instrumentos propios das bandas, saxos, clarinetes, por exemplo, empezase a culturizar un pouco a música. Pai da Cana configúrase actualmente como unha charanga de música tradicional. Reivindican así as formacións da época que animaban as festas. As charangas dende sempre, polo menos dende finais do século XIX e comezos do XX ata hoxe, tuveron unha gran importancia no noso país porque amenizaron todas as festas populares nas que tocaban os ritmos tradicionais como as muñeiras, jotas, alboradas, pero tamén achegaban os ritmos que naquel momento da Belle Époque eran foráneos, como a polca ou a mazurca de Europa, o pasodobre da propia península ou a rumba e os corridos de América, un material que recupera o grupo de Poio. Aparte das pezas da formación actual, as características desta formación de charanga de principios do século XX, finais do XIX, principios do XX, con este indumentario, esta estética, estas pezas que están baseadas na música tradicional, pero teñen un matiz importante, porque están vistas coa visión contemporánea, o sea, teñen uns arranxos musicais modernos. E para contextualizar a súa música, o grupo viste ca indumentaria típica da Belle Époque, da época de entre séculos, cando xurdiron os primeiros cuartetos galegos.